Entonces, mientras hacemos este cambio de imágenes, quería preguntar si alguien tiene algún sistema de avaliación en su concello o en su trabajo y nos pudiera ilustrar con qué fan. ¿Alguien se anima? A Marta, sí. No sé si o micro se le puede... Perdona, perdona que se pande tantos trabajos a veces. Disculpas por las dificultades técnicas que estuvo provocando aquí. Marta Núñez, do Concello de Vigo, si nos podes... Bueno, Carlos e eu temos falado moito dos temas destes temas de avaliación. Eu levo moitos anos recollendo datos. A mí o que pasa é que, igual eu complexo, eu son licenciada en Socioloxía, e dame un pouco de pudor pola dificultade que encarna o tratamento, sobre todo, destes datos, non? A recollida, porque sí que existen datos objetivos que son moi fáciles de tratar, non? Pois o número de espectadores, por exemplo, no caso de espectáculos, non? Número de espectadores, asistentes, mulleres, homens, rendabilidade entre o que se recauda o custe por espectador, pero a dificultade está na recollida de datos. Eu penso que en o tratamento posterior, as gráficas son moi fáciles de facer, non? Cando tes os datos recollidos nunha tabla de Excel. Pero logo, analizar pormenorizadamente, o sea, saber o que realmente é importante tras esa recollida de datos, non? Que é a información que te serve a ti como técnico de cultura para saber o que estás facendo e transmitir esos datos aos políticos. Tampouco me quero extender, pero o problema é ese. Eu recollo todos esos datos, os trato, os analizo, pero esos datos quedan aí. Eu mando todos os anos eses datos o concelleiro de cultura de turno. Eses datos quedan nun correo electrónico que logo non serve para nada. Pero mandas acompañados de alguna conclusión ou análise ou algo que haxa que facer? Claro, de todos os xeitos, logo se queredes podemos falar máis disto, pero eu penso que estaría ben, ademais aquí estamos xente do Consello da Cultura Galega, da Asociación de Profesionais de Xestión Cultural, estamos tamén varios académicos da Academia Galega do Teatro, e penso que está a Facultade de Socioloxía da Coruña, que eu xa teño falado moitas veces con eles sobre estes temas, non? Que ao mellor seguro que están encantados de axudarnos e acompañarnos no proceso desta recollida e tratamento dos datos, porque ao mellor estamos recollendo e analizando datos que realmente están mal tratados á hora de analizalos, non? Pero bueno, é así tamén unha cousa que dixo no aire. Dúas dúdas máis, porque me parece interesante. Estou incumplindo os meus propios tempos, pero... Despois non me quites a mí. No, te preocupes. Non me atrevería agora. Por exemplo, a nivel de retorno social, analízanse neses datos en algún momento, para platicarlos, o feito sociocultural que se genera no concello ao redor do teatro, se se generou algún tipo de colectivo, se hai un grupo de teatro aficionado que medra, se os públicos do teatro escolar que se programa despois se refliten en proporción en público adulto ou non, ou onde está a fenda, este tipo de cousas, pregunta xa de matrícula. É complicado chegar a primeiro, polo que digo, polo proceso de recollida dos datos, non? E logo polos tempos. Temos moi... Todos sabemos que estamos con 50.000 cousas, moitos, ademais de facer a programación de teatro de turno, pois tramitan as festas, o entroido, o museo, fran os pliegos das cláusulas administrativas para licitar a limpeza das dependencias culturais. É complicado. Habería que chegar aí. Poden extraerse moitas cousas dos datos que imos captando, pero para poder tratalos ben e saber se o que estamos facendo e o que queremos facer, deberíamos ter outro tipo de estruturas ou axudas que se poden buscar. Bueno, pois moi ben apuntado ao Consello da Cultura para que continue esta línea, como falamos, de cultura e concellos, para poder seguir evolucionando. Carlos. Sí.
ten razón Marta, que son consciente, e así eu son, que os datos, o mellor, a veces, hai certo nivel de datos, de tratamento deses datos que hai que facelos de outro xeito, no que xa, por exemplo, non chego, non? Pero a min esa información xa me é moi válida, quero dicir, ese nivel, esas gráficas, xa hai moitísima información que en moitos sitios non está. Efectivamente. ¿No? Que podo complementar co Observatorio da Cultura Galega desta casa, pois podo complementar, cotexar, a ver, aí non os incluyo, non o publico nesas avaliacións, pero si eu fago a miña, oye, pois estas porcentaxes como está a nivel Galicia, os podo facer. E despois, no tema que comentabas, Alberto, de que eu tamén iso é que me preocupa, tamén teño unha visión sociocultural do meu traballo, ¿no? De transformación. Claro, iso é máis difícil de medir, pero, por exemplo, eu no do teatro do ano que ven, cando menos, porque tamén hai que saber, claro, que ferramentas teño eu para esa recolla de datos. Ao ano que ven penso recoller, pues bueno, de máis ou menos o que podo detectar de xente que cando menos practica teatro, quer dizer, vai a unha escola de teatro. Engadir ese dato e ir analizando a ver si vai aumentando, por exemplo, non cada ano ou máis. Me parece que é unha das funcións tamén da programación de teatro, non? Digo, non é simplemente ir como espectador, sino ver se queda en min pois, este gusto e me convirto eu en unha parte activa da cultura. Podería tamén buscar outras, non sei, mirar empresas culturais que se crean no concello, non? Pero bueno, digo, tamén temos as ferramentas que temos, os tempos, non? Eu vou cada ano, esa folla de Excel miña, cada ano vai aumentando unha columna, non? Pero bueno, vou pouco a pouco e vou detectando tamén como podo ir manexando esa información. Muy ben, parabéns de novo os dous, porque ese pouco que... María, querías dicir algo? Sí. Bueno, gracias a Carlos por ese traballo que nos está pasando aí a todos. En AMES tamén facemos recollida de datos. O sea, levamos así tempo facendo unha pequena ficha e, sobre todo, bueno, usando observación así dos usuarios. Pero este ano, bueno, desde o ano pasado, a través da Escola de Teatro, pois avaliamos o que era a instalación, a instalación que é o auditorio da Casa da Cultura do Milladoiro, onde ten a sede a Escola de Teatro. E todas as, é dicir, facíamos un feedback coa empresa que leva a escola, e a raíz das demandas dos usuarios, do profesorado, e de que en todas esas fichas mensualmente nos viñan chegando incidencias, sí que se mellorou o que foi a instalación, tanto en equipamento, limpeza, en cousas moi simples que sí que se podían facer, que non requerían grandes orzamento, sabes? Simplemente, bueno, pois, eso, darse conta do que estaba pasando, e sí que houve esa resposta por parte da persona responsable política para mellorar. E, de feito, ahora levamos como casi este curso, bueno, non todo, pero xa que veñen esas avaliacións sin incidencias e que vai indo máis ou menos todo ben. Así ben. Pues entonces, bueno, sí que é importante que se fagan, non, ese tipo de avaliación. Moi ben, María de Ames, moitas gracias. Bueno, pois xa pasamos co modelo Pontevedra, con Luís Barán, que é actualmente deputado no Parlamento Galego, pero que foi concelleiro de Cultura en Pontevedra na altura de que se planificou a cidade, entendo a cidade enteira, pero tamén, como decía Héctor, vinculando aspectos culturais co urbanismo e con ese maravilloso modelo de cidade que construístedes. Tamén foi secretario xeral de Difusión Cultural, creo que se chamaba en aquel momento no goberno bipartito. Por tanto, Vara ten o estado na cabeza que decía que el alcalde de Negreira respecto da cultura, e nos pode ilustrar en estes, por favor, 15 minutos, como foi a planificación do modelo Pontevedra en cultura, ou da cultura tamén vinculada co modelo Pontevedra a nivel xeral. Esta cuestión da planificación estratégica é outra das carencias xunto ca avaliación, que sí que é certo que sempre decimos que temos. Entonces, por favor, Vara, cando queiras. Falar de pés, me escoitades ben? Abre o micro. Escoitades, non?
Ben, pois... Vais a traer o micro para o streaming, entendo. Ah, vale, quedo por aquí, então, máis ben. Sí, traio, porfa, sí. E perdona que te estamos facendo traballar moito hoxe. Un profesor son político. E a moita hora. Ademais, sinto-me un político vocacional, igual que me sinto profesor vocacional, e quero defender aquí a esa política de vocación e de compromiso para transformar a realidade. Porque realmente o que fixemos en Pontevedra foi un proceso global, non simplemente de cambios, senón dunha profunda transformación estrutural da cidade, un proceso que se iniciou no ano 99 e que eu creo que tivo na cultura, e máis alá da cultura tamén na memoria histórica, un dos seus símbolos máis visíveis. Foi, digamos, unha dos elementos de cara fora máis visíveis desa transformación de Pontevedra. Entón, eu vou referirme a tres ámbitos concretos. O primeiro é a relación precisamente entre a cultura e a cidade, como a cultura é unha parte esencial da vida e da evolución da cidade, ou debe serlo. A segunda son algúns principios que entendo que son básicos na política cultural, e a terceira parte será sobre algúns elementos do proxecto cultural de Pontevedra. Entón, comezando pola cultura e a cidade, falando dese proceso de transformación que se iniciou no ano 99, despois dun período moi longo de gobernos, digamos, monocores, nese proceso había elementos ideolóxicos e de valores moi profundos, porque se trataba de transformar a imaxe, a identidade, o ser de Pontevedra, utilizando elementos, para min, fundamentais, como eran a democracia, como eran o laicismo, como era o galeguismo, o republicanismo ou o feminismo, que estaban prácticamente desaparecidos da vida política e social da cidade, que tiña unha imaxe moi estereotipada, que ainda segue tendo agora, non? Pero moita xente tiña unha imaxe de Pontevedra que era prácticamente o casino e pouco máis, non? Pois tratábase de abrir unha nova páxina da historia cun cambio político que se dou nese momento e abrir paso a unha serie de transformacións. Entón, para min, nesa transformación hai dous elementos importantes, que son os espazos e as persoas. Eu creo que a batalla dos espazos é a principal batalla democrática que hai nas cidades. A recuperación e a conquista do espazo público, que é un espazo que só estar privatizado por un lado ou ocupado por determinado tipo de usos que non son usos plurais e democráticos. Entón, ese é o proceso, a grande batalla que se dou en Pontevedra, que se coñece como peonalización, pero non é só unha transformación do espazo físico, senón que vai moito máis alá na transformación do espazo humano. É nesa transformación onde a cultura xogou un papel central, porque a medida que se recuperaban os espazos, cunha visión tamén ampla da cultura, foronse conquistando eses espazos para o uso público e para o uso social, para o uso cultural, para conseguir un elemento de xustiza, de democracia urbana, que é a cohesión social, e que os espacios non estean segregados, e que todas as persoas teñan dereito ao uso dos espazos en que estea como estaba antes do 99. Esta imaxe é moi ilustrativa da invasión, da ocupación dos espazos por outros usos que non son usos humanos, que son usos normalmente privatizados, fundamentalmente do vehículo privado. E a transformación foi esta. Esta é a imaxe da inauguración deste espazo antes do 99. Esta imaxe corresponderá ao ano 2002 ou 2003. Non? Entón, a medida que se ia recuperando, sobre todo, o centro histórico, empezou a ocuparse dunha maneira intensa coa actividade cultural e tamén a actividade festiva, sobre todo no verán, que é onde hai mellor tempo. Non? Entón, bueno, aí habría que explicar un pouco como fomos, nese momento, o concepto das festas, cunha decisión tamén que foi moi controvertida, moi polémica, ali houve grandes polémicas naqueles anos, que foi o traslado das festas ao centro, a amplificación do período festivo e, sobre todo, a utilización das prazas, dos espazos públicos que siguen recuperando mediante a penalización para este tipo de eventos como a Feira do Humor, Festiclown e todos esos proxectos que se foron poñendo en marcha. Dentro
destes dous elementos que son o espazo público e as persoas, foi fundamental desenvolver algúns tipos de eventos que poñían no primeiro plano a conquista do espazo público. E un dos grandes eventos foi a Feira Franca. Estas festas históricas parecenos que poden ter unha idea así un tanto banalizadora, non? E simplificadora da historia. Eu creo que non hubo ningún proxecto cultural en todo o período, eu estive na responsabilidade todo o ano 2005, que tivera a capacidade de mobilización, de participación, de implicación e de cohesión social e de intervención interxeracional como este. Porque tivo tamén na súa xestación un proceso moi intenso de participación e de implicación social a través tamén dun elemento que creamos que foi o Consello Aberto da Feira Franca, onde se implicou unha parte moi importante da cidade, tamén na propia construción da festa. Porque isto non é unha festa que se entrega a unha empresa privada, que fai un mercado, que fai unha feira, senón que é unha festa feita pola xente, na propia decoración que, como vedes aquí, elaborada pola propia xente, non? Que é a grande protagonista. Eu creo que eu defini esta festa unha vez, este proxecto, como a festa da felicidade, non? Da cidade feliz, porque realmente comprobabas como a xente vivía momentos de intensa felicidade. Non se pode ter máis satisfacción nun cargo público que vivir, que como as avoas, os avós, os pais, os nenos e as nenas viven tan intensamente unha festa. E son parte xa sinte como propia, non? E despois falarei da idea de identidade local, de autoestima, de orgullo, que ten moito que ver con este tipo de proxectos. E despois están as persoas. E aquí tratábase tamén de viabilizar unha idea moi importante que é que as persoas se sentisen parte do proceso, se sentisen protagonistas dese proceso e se sentisen como a parte esencial dese proceso. E para iso tivo moito que ver proxectos como este que estaba dicindo antes e tamén a escolla na programación, porque ao final hai que ter, digamos, tomar decisións, escoller determinados temas nas programacións e nos decidimos apostar desde o primeiro momento por unha programación centrada no público familiar, no público infantil, nas crianzas, porque nos parecía que aí había un potencial enorme para unha cuestión que me parecía moi importante, que era a creación de públicos, a formación de públicos, a educación alrededor da cultura e a implicación dun sector amplo da sociedade. Entón, aí xurdiron dúas grandes iniciativas que foron os Domingos do Principal, que é un festival teatral infantil, que agora leva 23 edicións, e tamén o Salón do Libro Infantil e Juvenil, que leva tamén 23 edicións, que naceron inmediatamente despois do cambio de goberno. O Salón do Libro Infantil e Juvenil creouse no ano 1999. Aproveitando tamén determinadas inercias, determinadas potencialidades, eu creo que isto é importante tamén visualizarlo, analizarlo, cando se levan a cabo estes procesos, que cabía en Pontevedra un proxecto como Calandraca, que xa tiña moito camiño andado e que foi realmente o que nos dou toda a rede de contactos e de relacións para facer este evento cultural, non que é máis, moito máis alá dun evento puntual de 3 semanas. Na programación, por exemplo, de Domingos do Principal, que xestiona unha entidade local, sen ánimo de lucro, un colectivo teatral, traballouse moito a formación de públicos e a presentación de espectáculos de moi diverso tipo, en fin, sería moi, moi prolixo explicar todo isto, pero creo que iso conseguiu que despois de 23 anos teñamos unha grande canteira de mozos, rapaces e rapazas, de mozos e mozas que son amantes do teatro, amantes da cultura e asidos asistentes e participantes do teatro e que con outro tipo de iniciativas tamén xurdira unha canteira de grupos de teatro, de persoas vinculadas ao teatro, de xente que agora está dedicándose profesionalmente a este ámbito, non? Igual que pasa no Salón do Libro Infantil e Juvenil, que naceu tamén cun grupo de persoas arredor, traballando na súa programación, na súa xestación, no seu desenvolvemento, e que hoxendía é un gran evento cultural en Galiza, e eu creo que tamén fora de Galiza, e que move moitísimas enerxías e actividades arredor, moitísimos colexios, todo ese tecido tamén de institucións que temos na cidade, desde a escola de, bueno, a propia Facultade de las Artes, centros da universidade, en fin, os institutos, os colexios. Isto foi, digamos, un signo de identidade fundamental dese proceso pensando nas persoas. E
Na segunda parte, quería comentarvos brevemente o que eu entendo que deben ser principios da política cultural. Neste sentido, penso que é importante entender a cultura con valores. A cultura con valores significa que ten que ter alma, que ten que ter objetivos ideolóxicos, no sentido de que ten que procurar a democracia, ten que procurar a participación, ten que procurar a cohesión, ten que procurar tamén a recuperación da memoria histórica, que todo o mundo se sinta parte dese proceso. Ten que ser unha cultura integradora, mobilizadora, dinamizadora, que xere identidade, que xere autoorgullo, que debe romper tamén as acomodacións e as rutinas, ten que reinventarse continuamente. Isto é algo que nos vimos desde o primeiro momento, que tiñamos que romper, deixar de acomodarse, cos éxitos, moitas veces, dos proxectos e dos procesos, porque iso é paralizante, eleva moitas veces a decadencia e ao declive. En ese sentido, na política con valores, houve un elemento tamén moi interesante, moi importante, que foi todo o que tivo que ver coa memoria histórica, coa recuperación da memoria histórica, desa memoria que estaba silenciada, e tamén de darlle protagonismo á memoria das mulleres e á óptica feminista e perspectiva de xénero en toda a política cultural da cidade. E que este foi un proceso posterior que se desenvolveu nunha segunda etapa, máis adiante, a partir do ano 2014, que é o proxecto chamado A Memoria das Mulleres, do Griso a Violeta, que dou lugar tamén a moitísimas actividades, moitísimos procesos de transformación tamén do espazo público, como se pode ver, por exemplo, na ocupación do espazo público mediante actividades centradas nesta materia e tamén mediante a disputa, que falaba antes, creo que Héctor, desta cuestión, da hexemonía masculina no espazo público, mediante distintos tipos de accións, como os roteiros, como a actividades na rúa, como a sinalética urbana, como os nomes das rúas, onde hai un cambio, un proceso nos últimos anos tamén moi importante, moi interesante en Pontevedra. E a min gustame aquí tamén explicar, o que para min é moi importante, que é a diferencia entre os proxectos e os procesos. É importante ter proxectos, ter un proxecto cultural, unha política cultural clara, un proxecto cultural claro, pero para min o importante, o determinante, o decisivo son os procesos. Os procesos quer dicir como se fan as cousas. Hai que ter boas ideas, bons proxectos, pero despois hai que ter, eu creo que importante, a capacidade de envolver a moita xente, a un tecido social moi amplo, a moitos colectivos, a moitas entidades e moitas persoas no desenvolvemento dese proxecto cunha visión moi integral, integradora, participativa e buscando un elemento que para mí é moi importante na democracia, que é a cohesión social. É dicir, que ninguén se sinta excluído, que ninguén se sinta segregado, que ninguén sinta que ese lugar non é para ele ou para ela. E penso sobre todo en grupos, en colectivos sociais que están excluídos ou que estaban excluídos da vida na cidade e que empezaron a ter espazos, lugares onde manifestarse, onde expresarse, sobre todo pola transformación do espazo público, que é o elemento determinante, decisivo, fundamental de todo o proceso. E para iso foi importante, como decía antes, con a política con valores, todas estas cuestións que fixemos, por exemplo, o tema da muralística, a sinalética urbana, os roteiros alrededor da memoria das mulleres, a recuperación do papel fundamental que tiveron as mulleres na historia da cidade para conseguir tamén o empoderamento e a transformación de cara ao futuro. E remato cunha referencia breve con respecto, bueno, aquí gustaríame tamén, se teño tempo, a facer unha breve referencia, sin unha ráfaga, a unha cuestión que me parece importante tamén, que eu entendo desde unha visión política, de responsabilidade política, que é responsabilidade do grupo político que goberna, dos grupos políticos que goberna ou da corporación, definir un proxecto político e definir esas grandes liñas do proxecto político que nos analizamos xa no período previo a cando entramos no goberno, non? Nun proceso tamén que foi participativo. E despois está a programación. Na programación entran, digamos, a xestión, os técnicos, as persoas que levan a cabo esa programación, ese proceso. Eu creo que aquí hai un grande perigo que eu sempre vin e intentei non cair nel, que é a tendencia que hai en moitos casos a que cando non hai proxecto de política xeral da cidade e de política cultural, a programación ao final cae nas mans moitas veces das empresas. Eu tamén o vivín iso, de estar recibindo continuamente ofertas de empresas que queren colocar o seu produto, lóxicamente, pero iso ao final é unha acumulación, unha sumativa,
que responde a intereses empresariais, pero non responde aos intereses xerais ou globais ou políticos ou como queramos chamar, que estean definidos, non, na propia cidade. Entón, aí hai que conseguir un certo equilibrio tamén e, desde logo, o que procurábamos facer ali é buscar ou decirle ás empresas que desenvolvesen proxectos que encaixasen no noso modelo, moitas veces os presentaban. E paso á última parte, que serían as cuestións que teñen que ver co proxecto cultural, que para min ten que cumprir ou responder ás tres funcións e dimensións que eu entendo que ten a cultura. A dimensión de identidade, que é moi importante, a dimensión social, comunitaria ou sociocomunitaria, e a dimensión económica. Na dimensión de identidade entra en xogo a identidade local, a identidade nacional, e tamén nos últimos tempos están entrando en xogo outras identidades, tamén aí pois está a batalla do feminismo, da diversidade, en fin, hai moitas cuestións que a ter en conta, pero nos inicios para nós foi importante traballar a identidade local con esa idea de crear sentimento de orgullo e de autoestima nunha comunidade que estaba moi desvalorizada, que non se quería a sí mesmo. E un dos grandes objetivos dese proxecto político para nós era quererse como colectividade, como cidade, como comunidade, sentirse orgullosos, e iso, bueno, conseguiuse por moitos destes proxectos que mencionei aquí. E despois tamén traballar na identidade nacional galega, na medida en que Pontevedra foi unha cidade importante na historia, na construción do galeguismo, por exemplo, non? Entón, aí entraron en xogo, por exemplo, programacións temáticas que fixemos nos primeiros anos, que despois abandonaron, pero que foron fundamentais nese momento, como no ano 2002, o ano Castelao, no ano 2002, o ano Sarmiento, coincidindo con que se dedicaba ás letras galegas Sarmiento, e no ano 2004, o ano da música, porque coincidía que era o centenario da primeira grabación de música galega. No segundo elemento, a función social e sociocomunitaria, comunitaria, ten que ver con todos os elementos que fun comentando ao longo da intervención, da mobilización social, da participación, da cohesión social, en fin, de todo este proceso que se xera cando se desenvolven este tipo de procesos e proxectos, e tamén cando se traballa co tecido social e a nivel comunitario, a nivel do propio territorio, porque o concello é máis que a propia cidade, que, bueno, aquí xa non me vou parar porque non teño tempo. E, por último, a dimensión económica, que tamén era para nós un elemento importante desde o principio, porque ao final hai moitas persoas que viven e traballan na cultura, da cultura, pola cultura, que queren facer proxectos económicos e culturais, e é un elemento importante. De feito, naquel momento aterrizou en Pontevedra o Culturgal, e non foi por casualidade, porque había unha aposta clara pola cultura no concello, non? E segue estando ali este evento cultural, que non é unha iniciativa do propio concello, que o concello acompañou e apoiou. Ben, recentemente saiu un informe dunha entidade da universidade que nos decía que en Pontevedra hai 80, bueno, Pontevedra e contorna, 80 empresas culturais que moven 775 millóns de euros e xeran 2.175 empregos, que o segundo ámbito de emprego da cidade, despois da administración, non é pouca cousa, a cantidade de emprego que se move na cultura. Xa digo, non só Pontevedra, estaremos falando Pontevedra, de feito, as principais empresas están no ámbito de Pontevedra, en Pollo, en Marín, ou, bueno, máis ben no polígono industrial de Ponte Caldelas, como pode ser Arnoia, unha empresa de distribución moi importante no Estado, que son as que xeran máis emprego. Pero destes postos de traballo, alrededor do 60% son persoas autónomas, con todas as dificultades que sabemos que hai nesta materia de falta de estabilidade, en fin, que é outro tema, non? En todo caso, aquí hai, remato xa, hai varias empresas, moitas delas que teñen que ver con ese proceso de transformación, a parte de Calandraca, que estaban haciendo naquel momento, o feito de que exista unha escola de banda deseñada en Galiza, unha escola de banda deseñada que existe en Galiza, que é o Garaxe Hermético dirixido por Cada Silva, ten moito que ver con ese proceso, el decidiu quedar en Pontevedra por iso, e, ou tamén o caso da Estudo Bonovo Escola de Artes, ou, en fin, moitos outros proxectos que podría citar aquí. En todo caso, para rematar, penso que toda esta bagaxe nos ten que dar elementos de xuízo e de valoración para aprender, para analizar, e para seguir pensando o futuro tamén, analizando as cousas que non se fixeron ben, que se me preguntades tamén, vos podo contar despois, porque agora contéis o máis bonito, digamos, da historia. Moitas gracias.
Muy bien, muy bien. A verdad é que pasaste tú un minuto, pero non nos importou nada, porque é un modelo impresionante, o de Pontevedra, non o a descubrir eu, pero me parece que sempre hai que escoitalo, porque hai moito que aprender. E o que dixestes de economía é fundamental, o que digo eu sempre, que parece que son un enemigo de economía, non é así, o que digo eu sempre que nesta última década esa dimensión económica parece que pisou totalmente as outras, non? E, por exemplo, a min en Pontevedra vese claramente na Feira Franca, que tuve a honra tamén de traballar en ela. A Feira Franca, como sabedes, en un momento tamén hubo feiras medievais en moitísimos vilas e povos de Galicia, pero a diferencia é que a Feira Franca se construeu desde a xente, desde a participación cidadá, desde os colectivos, e ese é o que lle dá a súa potencia, a súa diferenciación. Despois viñeron esas empresas levantinas que nos viñan a vender a cada un dos concellos paquetes impersoais que tanto podían ser medievais como piratas, como de calquera outra temática, simplemente cambiando un pañuelo, e eso é a diferencia para min entre a diferencia do que podemos facer os técnicos tamén. Eu, cando dicía ao principio que quería traballar, a miña ansia actual é traballar en unha dirección que teña esa política de valor que decía Bará, que non é máis que a cultura sustentable, que despois nos vai explicar en Carna Lago. Eu, por exemplo, quero escoller facer unha festa dese estilo da Feira Franca. E cando ven unha empresa e propón, ou un concelleiro ou unha concelleira, e quere contratar un paquete xa feito, impersonal, como estos das empresas levantinas, eu creo que nos obriga a intentar boicotear eso. Decir que no. E se non decir que no, intentar que eso non saia. Porque se vamos tragando con todo e vamos asumindo calquera forma de facer, calquera cousa, pois ao final é onde estamos en ese batiburrillo que decía ao principio, que teñamos que, ou polo menos eu quero aspirar, a limpar e a definir cal é a nosa función, cales son os resultados que nos queremos producir, que as políticas que practicamos, e para min ese tipo de resultados vacuos que a veces se quedan en canta hostelería moveu esa empresa de la feria pirata que veu, eu recordo unha vez en Ribeira, que fixeron unha festa pirata dun ano para outro, cando en Ribeira nunca houve pirata, se ali aparecían pola rampa do muelle vestido de pirata, unha xente, bueno, non sei. Quero dicir con isto que como facer as cousas, ainda que sean na dimensión económica, dunha ou de outra forma, eu creo que tamén é responsabilidade nosa, das persoas que estamos na parte técnica, e que temos que ser conscientes, polo menos, de despois poderemos ou non facelo, pero ser conscientes deso.